O Rotogal recupera a súa mellor versión para volver a gañar. Os boirenses impunxéronse a Gupane por 3-0 nun encontro duro e igualado por momentos. A Cachada volveu a ser refuxio para o Rotogal, que rexurdiu das súas cinzas logo do choque da anterior xornada no que caeu co Téxtil Santanderina. Este sábado os pupilos de Chicho Alves amosaron a súa mellor versión para facerse cun importante triunfo ante o Gupane Guía, que deixa os do Barbanza na parte alta do grupo 3 da Superliga 2. Non foi fácil, xa que o rival fixo suar os locais, que finalmente amarraron a vitoria por 3-0. A igualdade protagonizou o inicio deste choque no que o Rotogal foi incrementando o seu acerto na pelota de rotación. O primeiro set tivo de todo, pero finalmente tomaron o mando os locais para anotarse o primeiro punto por un pelexado 25-21, secundado pola súa destreza en ataque. Os visitantes tomaron a man no segundo período, aínda que os boirenses mantiveron a tranquilidade a pesar de comezar por abaixo. Foron afinando a puntería e acertando en defensa, sobre todo despois de verse 6 puntos por debaixo do Gupane. A reacción chegou a tempo e os do Barbanza deronlle a volta ao marcador para poñer o 2-0 despois dun apertado 25-22. O terceiro set sería tamén o definitivo, grazas ao gran acerto do Boiro en ataque e a súa melloría en defensa, polo que pechou a súa vitoria logo de vencer por un novo 25-21 o Gupane, co que colocou o 3-0 final. Agora o Rotogal é terceiro e xa pensa no derbi da 10ª xornada. Este sábado os boirenses viaxan ata o Municipal de Coia, onde se verán as caras co Vigo Voleibol, cuarto na táboa e co que están empatados a puntos.